No Colexio San José hoxe aprenden algo máis sobre a compostaxe. A través do xogo da miñoca coñecen novos datos sobre reciclaxe e tratamento de residuos. Con esta actividade, co resto das actividades que estamos levando a cabo nos centros escolares, bueno, primeiro que pretendemos é dar a coñecer a realidade da elaboración do compost, non? Que, bueno, ten moitísimos beneficios ambientais, tanto desde a perspectiva ambiental como desde a perspectiva económica, non? A mascota educativa do Plan Revitaliza vai facendo preguntas aos distintos equipos sobre como se deben compostar os residuos orgánicos, que se debe botar na composteira e que non, onde se debe poñer a composteira, características e propiedades do compost ou se é preciso remeselo. Os rapaces e rapaces saben moito máis dos que nós pensamos. Simplemente moitas veces é dar con espolealos na súa curiosidade. Cando iso se consegue, son como enciclopedias andantes. Saben moito. E a verdade é que é moi bonito porque o esforzo que realizan as persoas que lle trasladan toda esta información se ve recompensado coas súas ganas de participar. As actividades adaptanse aos distintos grupos de idade para introducir os pequenos na temática do lixo e a compostaxe dun xeito lúdico. Neste caso, aos ser rapaces e rapazas, un alumnado máis mozo, máis pequeno, que estamos falando dos últimos cursos de infantil ou dos primeiros de primaria, para meterlles o gusto pola compostaxe, que son procesos que se cadra lles quedan así un pouco lonxe ou son difíciles de procesar para eles, facemos xogos, non? Pero sempre con un reclamo, neste caso, pois, o dun animal tan importante no proceso de compostaxe como é a miñoca, falándolles un poquinho da súa bioloxía e facéndolles algunhas probas sobre a reciclaxe, reducción, etc., da que forma parte, desde logo, a compostaxe. Sí. Ademais das actividades divulgativas, a campaña pretende que nos centros se instalen e convencen a empregar os composteiros. Para o esforzo que se está facendo, atendendo aos distintos números de cursos, non, que ao final o programa é tan ambicioso como que, como mínimo, se lles coloque un composteiro e se non teñen un comedor escolar, que no momento da merenda, que os rapaces vayan entrando na roda de que se necesita compostar, pois, para reducir un pouco a materia orgánica que hai que botar aos contedores verdes. Dese xeito se reduce o transporte, se reducen as emisións, se reducen os gastos económicos que poden ter os concellos, desde logo. As escolas poden solicitar a participación no programa de compostaxe escolar e os obradoiros na web www.revitaliza.gal.